prezos do leite están baixos e os gandeiros da comarca teñen que sufrir ademais as consecuencias dunha seca que minimiza a colleita de millo. Perda de forraxe que obriga a investir en alimento para os animais e agrava se cabe a crise do sector primario. Había unha produción de millo que presentaba moi ben, coincida ca a sementeira, coincidiu coa última época de choivas e, polo tanto, aparentaba unha produción que iba a ser excelente. Claro, levamos casi 2 meses e pico sin que caera unha gota de auga. Isto está mermando o que vai ser a maduración e a produción final do millo forraxeiro. E estas cousas, se por un lado non temos uns precios que temos e por outro lado o forraxe co que contamos pois vai a ser menor do que pensamos, imos ter que recorrer ao peto, e aí volvemos a dicir o mismo, a administración ten que habilitar mecanismos e maneiras de intentar, na medida do posible, paliar este tipo de situacións que ten o sector. E ten que intentar poñer medidas encima da mesa para que os propios ganaderos, que se fai noutros países e non pasa nada, pois podan ter acopio de forraxe a un precio barato e competitivo. Por si isto fose pouco, os viticultores da Ribeira Sacra verán seguramente mermada a colleita un mes e pico do inicio da vendima. A praga do mildeu que afectou xa no mes de xullo aos viñedos da zona será outro problema para moitos produtores. A incidencia do mildeu en algunhas zonas pode rayar o 50%, noutras zonas pode rayar o 5%, noutras zonas pode rayar o 10%, pero hai unha incidencia do fungo moi importante na colleita e, sobre todo, xa houve que aportar máis tratamentos dos normales, antes te librabas con 3, 4, 5 maos de sulfato, agora estamos indo a 8, 9, 10 ou incluso 11 maos de sulfato coa repercusión económica que ten para os viticultores. Ante esta situación, os sindicatos reclaman previsión no funcionamento do mercado da uva, máis aló da afectación puntual por enfermidades como este fungo. O mildeu propágase con maior rapidez en condicións de altas temperaturas e humidade. Aquí, no seu momento, e recordo que finales dos 80, máis ou menos, pois as administracións sacaran axudas extraordinarias para paliar os danos producidos por o mildeu nos viticultores. Pois, ao mellor, a administración teria que pensar, calquera delas, a provincial, a autonómica, a que sexa, primeiro fomentar a que o viticultor se acostumbre a facer os seguros agrarios de rendimento, pero xa que aquí non hai tradición en facer ese tipo de seguros, neste momento que é unha situación excepcional, pois non estaría de máis, ao mellor, evaluar o impacto que ten en perdas de viticultores e intentar paliala na medida do posible. Dende Unións Agrarias traen de novo a constante reivindicación e formalización de contratos entre viticultores e adegueiros para regular os prezos oscilantes e a actividade. A través da Axencia de Intermediación, a ICA, puxeron sobre a mesa a cuestión buscando que se pague a produción o antes posible a 30 días despois da vendima e a un prezo pactado e estable. Vai ser un ano de menor cosecha e, polo tanto, a tendencia debería ser a alza, non? Pero po ano que ven, ao mellor, invírtese a tendencia e o precio vai ser a baixa. E estamos nunha zona especialmente sensible, porque esta fermosa Ribeira Sacra mantendo viticultores traballando as viñas. E se os viticultores non teñen un rendimiento bon por quilo de uva, a esta fermosa Ribeira Sacra vai a tender a desaparecer, ainda que lle poñamos patrimonio da humanidade ou que faga falta.